Tras un inicio cunha vitoria nos 4 partidos disputados, os cadetes non poden fallar máis. Os de Juan reciben este domingo ás 10 da mañá no Sangoñedo o Ponte Ourense B, un dos equipos revelación deste playoff, e que suma 9 puntos dos 12 disputados ata de agora. Os chantadinos saben que se queren ter opcións de clasificarse para a fase de ascenso deben vencer, polo que esperan ver a mellor versión dos cadetes para derrotar os ourensáns e meterse na loita por esas 4 primeiras prazas. Hoxe preparaban o partido no Sangoñedo con moita intensidade, sabedores da importancia deste encontro. Falamos co adestrador, que nos comentou como viu estes partidos e o futuro da competición. Pois a verdade é que a fase está sendo moi competitiva, moi igualada, como esperábamos. Até agora os resultados non son os desexados, só conseguimos 3 puntos dos 12 disputados. Ainda que, por exemplo, o partido do outro día foi un encontro moi igualado, a sorte non estuvo do noso lado e non conseguimos ser nada positivo. Bueno, parece que os equipos que cheguen hasta aquí é por algo, non? Sí, como xa prevíamos ao principio, pois o nivel deste grupo iba a ser alto, superior ao do anterior. Certou que, ademais, nos tivemos, como comentáramos, o inicio contra rivales a priori máis fortes, estarse demostrando no campo que así era. Bueno, ahora é un partido moi importante no Sangoñedo este fin de semana, non? Sí, a verdade é que con este inicio malo de 3 puntos de 12 solo as nosas opcións de clasificarnos disminuíron moito, entón o partido do domingo é vital se queremos ter opcións de xogar a fase de ascenso, temos que ganar, quedan os 5 encontros e, bueno, considero que temos que facer un mínimo de 12 puntos, que igual nin siquiera nos chegaría, co cal o marxe de erro é moi pequeno e temos que ir a ganar os partidos que nos quedan, e o primeiro xa o deste domingo. Bueno, como está o equipo para afrontar este reto tan difícil? Pois a verdade é que estamos traballando ben nas últimas semanas, sí que é certo que algunhas semanas estamos tendo algún contratempo en forma de baixa, algunha lesión, non temos unha plantilla moi amplia, pero bueno, como lles digo sempre, os 11 que salimos a competir cada sábado temos que creer que somos os mellores e con esa mentalidade vamos a afrontar o partido deste domingo. Bueno, a afición tamén é importante que sea puntual ao partido, non? Sí, a verdade é que agora non é un domingo ás 10 da mañá unha hora complicada para vir ver un partido porque hai moito fútbol, ademais este fin de semana no Sangoñedo, pero bueno, os rapaces todo o apoio que podan recibir sempre será positivo e animamos a xente a vir, ainda que sabemos que é un horario complicado. Por moita sorte. Moitas gracias. Pois xa saben, non se lles pode fallar os cadetes. O domingo madrugar un pouco para estar ás 10 animando a estes grandes xogadores.